Ai, Pili, moi boa tarde, pero por dicir algo, porque teño un baixón. É que se nos vai. Váisenos. Váisenos. Si tiñamos cariño. É que que cariña tiña, Pili. Ai, que daban ganas de facerlle allí. Si era o porco máis cariñoso, o máis famoso da televisión de Galicia. Sí. Querían as televisións contratalo para outras cadeas e non deixamos marchar e agora ten que irse. É que tiña bonitos hasta os andares, Pili. Totalmente. Era así. De modelo, de pasarela. Era así. Pero un momento, Pili. Que pasou? Porque Paco vaise, pero que igual alguén ve no seu lugar, non todo é o que parece aquí en Xuntos. Podemos volver a contratar? Non sei, só che digo que hoxe temos que estar moi atentos ao programa desta tarde. Ai. Porque van pasar cousiñas, Pili. Ai, bueno, pues xa quedo máis tranquila. Madre mía, que intriga, Pili. Que fan os garbanzos pola carretera? Que sei, a mí que me preguntas, non sei. Ose descubrirémolo, non teño ni idea. Esta garbanciña algo fixo. Non sei, logo non lo explicará se quere. A ver, ose vai ser un programa de despedidas, pero tamén de benvidas, porque hoxe imos a ter no programa, anda, mira, aí está, a Raúl El Valilla, nova promesa, revelación do flamenco. Do flamenco, sí. Pero unha cousa, Pili, que fai con mapa na man. Pois estará perdido, chica, hai que ir a buscalo. A ver si non chega. Pois espero que chegue, porque hoxe ten moita plancha o Valilla, No, porque ademais como canta este rapaz. Dicíamos que hoxe vai ser un día de despedidas, porque que hoxe despedimos o Entroido, Pili. Despedimos o Entroido, sí. Despois de vivilo intensamente durante varias semanas, e onde nos imos a ir, Pili? A donde vamos a ir? A donde empezamos, Rocío? Onde empezamos, efectivamente. A Xirzo de Entroido máis largo que hai, o deles, claro está. Bueno, mirad esa imaxe en directo, 13:37 da tarde. Madre mía, Pili, eu non sei onde sacan as forzas esta xente. É que levan un mes. Levan un mes. E ti eu que isámonos dos domingos. Exactamente. Que isámonos dun día. Esta xente non para. Estaremos, ose como non en Xinzo, sempre Pili e eu acompañadas dos mellores colaboradores da televisión. Manel, Magda, moi boas tardes. Buenas tardes. Como estades, Magda? Que me miras un pouco seria, todo ben? No, todo ben. A Magda dixenlle, hoxe ves guapísima, moi floreada, e di que a semana dos enamorados para mí foi especial, e digo, ya xa nótaselle. No se lleve aí con esa luz. Vale, moi ben. Sí, Magda sonreínda. Sí me gusta. Que vos parece se empezamos así cun poquinho de flamenco? Totalmente. Ai, co que me gusta. O Valilla chegaría o aquí estaba aí un pouco perdido co mapa. Supoño que o noso equipo estaría pendiente do Valilla, seguramente xa está. Sí, eu creo que sí, xa estará por aquí, rapaz. Raúl, antes de nada, benvido a Galicia. Muchísimas gracias. O sea, a primeira vez que non mira, xa a última. Este é un neniño. Sí, un niño. Ai, que rico, por favor. É que, claro, chamamos moita atención, verdad, Pili? Que antes o dicíamos que para calmar o neno, sí. ¿Qué fas? Contanos. Sí. Pues mira, yo en mi caso, no sé con los demás en sus casas y demás, a los que hayan sido papis y demás, pero yo en mi caso le puedo poner toda la música que quieras que no se va a callar. Solamente se calla si le pongo a Camarón de la Isla o le canto un fandango o le canto algo yo. Si no, es imposible callarlo. ¿Es un cachillo de un fandango que le cantarías? Pues mira, le cantaría algo como así, por ejemplo. Sí. Ay. Perdón. Que morir es natural, que yo no le temo a la muerte. Ole. Porque morir es natural, le temo más la vía, porque no sé dónde voy a llegar. Dios mío de mi alma, con esta cabeza mía. Algo como así. Buah, espectacular, Es que a mí me encantan los fandangos. ¿Qué quieres que son te preciosos. Diga? Para mí también son uno de los palos más flamencos, ¿no? Y favoritos de la gente. Madre mía. Pero mentres tanto eu quedo aquí comendo e dando moita envexa, sobre todo a Pili, que sei no eu. Pero vimos facer un brindis, non? Vella aí, pola festa da filloa. Que aproveite. Un bico a todos. Ay. Qué maravilla. Un aplauso forte aí para el Estedo, claro que sí.
que ben está, que ben sentáis hasta ahora. Eu aquí. penso que se pensáramos mellor, Rocío, dirección xa nos debeu de levar aí a facer o programa desde cedo. Absolutamente. Estamos no medio comendo Absolutamente. fillón. Ben tirado, ben tirado. Unha mesa corrida desas, Sí, que gusto así, dá. Que todo. poñan unha pota de caldo aquí Sí, no medio, sí, nos No, vamos eu servindo, prefiro ir tamén pa está mesa, ben. eu prefiro ir pa Bueno, lá. por pedir que non sea. Claro, ti pide. Bueno, queda unha mágoa, verdade, isto de despedir o Entroido, Ai, co ben vaya, que verdad. estábamos estos días aí, disfraces, troula pa aquí, troula pa lá. Ose, pois, é un día triste porque despedimos o Entroido, xa o viron, fai uns minutos, tivemos que despedir, que mágoa, de verdade, o noso entroideiro favorito, o noso porco Paco, o que, bueno, pois sabíamos antes recoller, mirade, estas son imaxes que podemos mostrarvos en exclusiva, rapaces do Porco Paco abandonando, Manel, as nosas instalacións. A ti fixocho pasar un pouco regular, non sei. Bueno, eu Os primeiro entendo día. que sentimentos encontrados, non, Manel? O primer día que apareceu, de verdad que non me cayó nada bien. Despois vas colléndolle trato, non? Entonces vas tratando con él, vas conocendo a persona no, o porco. A persona na que acabei de entender. Pero bueno, vou non botar de menos. Eu pasei no vengo. Xa vai para San Martiño. Bueno, ainda lle dá tempo hasta noviembre de engordar un pouquiño máis, sí. Hasta noviembre ainda lle dá tempo de engordar un pouquiño máis. Adiós. Magda, ti dache peniña. A mí tamén me dá peniña. Debía de despoñer a min, ó. De que? De que? O de porco. Magda, non se punta va a poñer todo de bien, porco a ti. cara. Dijo cheu a ti que ainda había facer máis trasladas que ele. Seguro. Bueno, se vos parece, imos de mandar un aplausiño ao noso Porco Paco, Claro que porque sí. seguro Que te que antes de queremos. chegar a San Martiño, guai, estános vendo seguro dende algún lugar. Eso digo eu, a quen virá? Digo que lle gustará o cocido, porque o do garabanzo non o pillo. Eu estaba mirando para a caixa, a nosa caixa está aí ben resguardada. A ver que pasa. A ver, vos que pensades? Manifestar ese garabanciña. A ver, igual... Pasará a igual- ser corpórea. Igual o A ver, programa... garabanciña, eu entendo que algo ten que saber disto, digo eu, non o Pero sei, que igual Manel. Supoño que sí. E Igual cos se garbanzos son cousas dela. Pois a mí os garbanzos non che me fa moita gracia, que queres que che diga, Ai, a mí No, tampouco, porque eh. está por aí, quen sabedes, non vou nombrar, non vai ser no, que... no, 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 Sí, no. Ti sobre todo non no mes, ti non no mes. Ti non que tedes aí un pica aí e non... Non. Si, non mellor convén. que non. Bueno, de verdade, o dicíamos antes Pili e eu, é que fascíname esa capacidade de resistencia, Javi, que teñen en Sinzo Entroido máis longo do mundo, ose domingo de piñata, e aí siguen a tope. Un mes? Claro. Un mes. Home, porque hai que... A ver, porque o entroido é o momento de desatarnos absolutamente antes de entrar de cheo nunha época de pecharnos na Cuaresma e todo isto. E hai que facer ben o entroido, porque se non facemos ben o entroido... Non podemos e facer ben a Cuaresma. E se non deixamos que as máscaras oficien ben o paso do inverno, a primavera non ven. E queremos que veña a primavera. Sí, señor. Totalmente. De feito, o Ponte un flamenco excelente. Diches un onte? twist, Bueno. Y toda la morriña de maravillosos. Xabarín, de pronto, Danlle a pita de todo. pel. Onte fixeron un traballazo, e hoxe, bueno... Absolutamente. Ti non Bueno. volviches a esa época do Xabarín, non volviches? Salpita de Eu pel, volvín, pita de eu pel. volvín. Maravilla. Eu Todos que aí na viví... merendando na casa. Bueno, pero un tema. Sí, pero que eu na viví. No. Fíjate, Non no, viviches. non viví esa época do Xabarín. Pero nin de segunda man. Bueno, pero Aí xa veremos. o que viviste sei, Pili, ti como ves? Xa gustará ya a xente estar soa. A mí non me gustaría estar sola. Pero que estar solteiro non é estar só. Claro, pero É un bueno, detalle moi Iba a dicir eu importante. tamén. Bueno, Pode estar pero- solteiro, bueno, estar en ten razón. parexa. Os compromisos... Bueno, eu Que teño pasa que se non lle decir apela? que non é miña parella, é meu irmán e non soporta pelar as mandarinas. As mandarinas. Entón, hai que pelarlas. Bueno, Entonces, tamén- a naranja ya non toca. A naranja ya non toca. Bueno, laranxas non soporta o... Cítrico. Exactamente. Bueno, Pois tamén saímos... pode estar manco. E hai que pelar. É que Magda Están as sempre dúas máis pensando, boas, venga, é que tan boa, E logo, que tan boa. se está lastimado, non lle tens que pelar unha naranja. Ou se ten un Exactamente. pouco de morro tamén. Claro, eu teño Bueno, que andar lastimada, pero yo que faga falta. saímos a rúa Laranxa en man, Belén saiu a rúa... Laranxa sí, laranxa non. Saí coa Laranxa a preguntarlle a xente, tío farías? A ver que lle digo. Se a laranxa foi a fonte o limón. Pili, Tania, Aquí que... estamos, co xamón. Que estades facendo aí? Vamos a sortear un xamón. Tío da laranxa, como levas, Tania? Eu son máis de mandarina. Que queres que che diga? Pero bueno. Bueno, facía tempo que non dábamos un xamonciño. Que queres que demos hoxe? Bueno, vai sendo hora, non, Veña. Taniña? A ver, vamos a Recordamos intentalo. como era a mecánica do concurso do xamón? Veña. Eu pregunto, fago unha chamada a donde sexa, non sabemos nunca a donde chamamos. Eu fagolles esta pregunta, para que son os puntos
Eu digo, bueno, vostedes teñen que decir para o xamón de xuntos. Bueno. Para o xamón de xuntos. Algún día faremos, tía máis eu, para que son os puntos. Para o xamón de E xuntos. marchamos toda a tarde co xamón por aí adiante, tía máis eu. Bueno, é facilísimo. Para que son os puntos para o xamón de xuntos. E 5 tonos, non? E 5 tonos de chamada. Vamos ca primeira chamada da tarde. Moita sorte. A ver. Primeiro tono. Diga. Hola. Hola. Hola, moi boa tarde. Boa tarde. Sabría contestarme para que son os puntos? ¿Pero qué puntos? Ai, xa estamos. Non sabe contestarme para que son os puntos, verdad? Con quen estou falando? ¿Puntos de qué? A ver, guapísima, mira, estamos te chamando da Televisión de Galicia nestes momentos, do programa Xuntos. E simplemente porque me contestaras unhas palabriñas, pois eu regalaba un xamón. Non nos estás mirando, verdad? Hola. A esta non sei eu se lle caerá o xamón hoxe, No, porque se dirijo son pilipampín, eu que sei. Eu quero ir a modo... E despois te vai pelar a mandarina. A naranja, que mira. É día. Así de golpe non podo decir que son pilipampín porque igual me manda a ir de viento e non teño gana. Pois como son. Vamos ca segunda chamada. Viña, a ver se Porque hai ora para todos. A pandemia fixo moito daño, a verdad. Vamos con outra chamada. Viña, para que son os puntos. Para o xamón de xuntos. Para que son os puntos para o xamón de xuntos. Un tono. ¿Sí? Hola, moi boa tarde. Hola. Para que son os puntos? ¿Perdón? Para que son os puntos? No sé de qué me habla. Oh, Dios mío, está morboso, xe. Hola, guapísima, estamos te chamando da Televisión de Galicia do programa Xuntos. E íbamos a ¿En regalar... serio? Sí. Hola? Sí, en serio, é de Sí, verdad. de verdad, hola, mira, son Pilipampín. Estamos te chamando en directo desde o programa Xuntos. E queríamos che regalar un xamón, pero xa non me contestaches o que eu che preguntei. Ay, qué pena. Sí. Ay, pues nada. Ai, canto sinto... Muchas gracias, Pili. Como te chamas, bonita? María. María, síguenos vendo a ver si te volvemos a chamar outro día, vale, amor? Sí, ya se estamos viendo, gracias. A ti, amor, un Ay, beso. qué riquiña. Chao, cariño, chao. Ves? Ay, qué pena, Mira mira que que falaron. xente, qué maravilla, sí, sí. Só lle faltou Qué contestar aí po pena, xamón de xuntos. qué vai, por pena. Dios. Estén atentos porque o xamón vale a pena, de verdad, créame. Total, tampouco lle faltamos a respeto a nadie. Para que son os puntos. Para o xamón de xuntos. Claro. ¿Qué lles parece? Volvemos a intentarlo máis tarde, vale? Sí. Ben. Que ademais, a ver, estamos máis ou menos en racha porque outro día con Regina aí o vemos a esta muller encantadora que veu a recoller, Ai, a señora do Milladoiro. porque acertou quen estaba aí debaixo do Porco Paco. Bueno, que reflexión vos suscitan porque a veces vamos tan a nosa bola, Pili, que non nos preocupamos se fai uns días que non vimos o veciño. Eso é verdad, eso é verdad. Que lle pode pasar? Mira, eu sobre todo a veces hasta nos chamamos por teléfono, non? Porque eu vivo nunha urbanización no que si eu non quero ver a ningún veciño, pois só teño que salir polo garaje, entrar polo garaje, entro para arriba para a miña casa e ni pola porta de un paso nin de outro. Non sei se están ben, se están mal. E iso debíamos mirar un pouquiño os veciños uns polos outros de vez en cando, que a veces estamos tanto a nosa vida. É verdad que cada un ten o seu traballo, ten a súa... Pero bueno, non costa nada. Como estás? Necesitas toma uns aviños da casa? Tamén está bonito regalar uns aviños e... Bueno, eu teño a miña veciña que teño... Ana, gracias polos gemelos, que estaban buenísimos. No, Pois pero toda razón, o que di Pili. Seguimos en Xuntos en directo. Que tal estades, rapaces? Ben, estame preocupando isto dos garabanzos, tirados aí pola carretera. A min tamén, é que un come toda a tarde. O que a que sen dúbida a noticia da crónica social desta semana, a detención de Antonio Tejado, pois personaxe coñecido no mundo da televisión, sobriño de María del Monte, pola súa implicación no roubo con violencia que sufriron ela e a súa parella fai uns días. A verdade é que impactante esta noticia, Pili. Bueno, por favor, que te enteres que un familiar teu foi o que entrou
que te amordazou, que... Ai. Tremendo. Hola, Pepe, moi boa tarde, son Pili Papín. Como estás? Que tal, guapísimo? Pili? Boas Moi tardes. ben. Mira como a cousa, como era a relación de tía e sobrinho neses momentos? Pois a ver, Era porque se están falando a moitas relación cousas, non? Que non era tan idílica como todos pensábamos. como parecía, claro, si é certo que le van pasado moitos baches. É certo que María hai cousas que non aproba da vida que elexiu o seu sobrinho. De feito, a ela non lle houvese gustado que estuvese nos medios de comunicación. Que ben o fai Tania sempre, de verdade. O que lle pidas aí está. Ai, que maravilla. Me encanta porque Hola, nunca boas dice no. tardes. Oi, Garabancina, aleluya. Aleluya. Pensei Por que iba na fin. festa en Lestedo. A ver, Garabanciña, que te temos todo o rato na punta da lingua, que non estás atenta ao seu programa, o que pasa, non biches aí que vai ter o porco Paco un sustituto, que había por aí un garabanzo rodando pola estrada, que estamos Pili aquí que está non sei, asustada. tes algo que ver, que sabes É ti que disto? Garabanciña, da igual que a chamemos, ela fala cando lle peta. Como ten que ser, claro que sí. Como ten que ser, exacto. Nin pero perdón, nin permiso, Garabanciña. Non sei o que me pasa, non sei, porque entre o de porco, Paco e isto de María, que é un follón e non sei que pasa. Que te pasa, Garabanciña? Non nos Igual non é o meu mellor día hoxe. Que me di? No, Que ten, que tes? Que tes? Que tes? Non lle facer caso, Eu que é para nada. facerse interesante, dijo luego. Ti Pili que? Pampín, non xojes, un pouco de empatía. Pili, Garabanciña, estar ben. está a sufrir Garabanciña, Que Pili. lle Pero pasa? si nunca sufre, que de hielo. Bueno, Pili, A ver, que che pasa, Garabanciña? eu creo que vos tedes Eu que creo que é mellor que reconciliar. vayades ao entroido xin sobre como van e a mí que me deixedes un pouco máis tranquilo. Bueno, deixa de En estar. serio, deixa de Mi estar. pequeña del alma, con tu piel de canela. Nadie che pide que cantaras, Pili. Madre mía, como Está está triste muller. Está hoxe, triste sí. hoxe. No me Preocúpame, algo está a pasar, a ver se non la aclara Garabanciña, porque non sei eu. nos vai a facer. Bueno, veña, como Garabanciña, vos cal foi a excusa máis tola que pusestes, sei que pusestes algunha, pois para non ir a traballar. Mira, Rocío, eu son unha pringada. Eu poño excusas para non sair de festa, pero para ir a traballar sempre vou Eu ao tamén. final. Ai, que Amiga, son estás unha pringa. ben, estás ben. Sí, eu para traballar no, pero para ir de festa sí. Pili, estás ben, tes un valeiro Ti interior. seguro que te safaches con algo surrealista, que ti es moi de fantasear. Estades intentando quedar ben, Manel, que che parece No, isto? eu palabra que non, eu a traballar non sendo unha cousa moi grave, claro está. A verdad que todo o mundo pon algo. Entonces chamo, para inventar, chamo, e digo, mire, señora, ten que perdonar, pero lle mandaremos outro carpinteiro, porque eu acabo de perder medio dedo. E dixo, mira, todos son disculpas. E ya, non é broma, dixo, ai, mamá. Esto sí que empatía, non empatía. Vas pa aquí para traballar. Pero eso foi verdad. No, é verdad. Madre Me parece que mía. foi deste, Pili, foi do O que non gordo. lle pase a Digo, señora, Manel. no, que estou na residencia, perdí medio dedo. Saídos os domingos é moi difícil quedarse sentado nesta mesa, Pues esto é un sin vivir, un sin Que vivir. bo rollo, que alegría dan sempre Tania e Rubén. Bueno, Maravilloso. ímonos correndo. Pili, vouche levar un montón delas, Gracias, amor. Gracias, que te aproveite. Ai, pero só a Pili Belén, Que que eu te tamén quero aproveite. fillas. Mira como é aquí a nosa Belén. Ti sabes Mira. que eu por primeira vez este ano fixen fillos, nunca os había feito. Ai, que boa É pinta. que ben me salieron, chica, de como verdad. Come aí a nosa Belén. Ainda que non me Que saliran ben ao aproveite, mismo. Belén, que aproveite. Bueno, que aquí estamos, Pili. Eu, pues, los garbanciños. Claro que sí. Sí, Pero que porque quedé un apetece. pouco preocupada, Garabanciña. ¿Estás por aí? Non lle pasa nada, me digo che que non lle pasa Que nada. queres? Ves, mira como Pues, contesta. pues filla, non sei, que Non lle estabas pasa un pouco nada. rara antes. Bueno, porque non todos os días son vos, eu que sei. Bueno, pero todo en orden, non? Ti tes algo que ver co sustituto de Paco? Eu que vou ter. Non sei, hombre, guapa. había un garabanzo rodando por a estrada, pues non No, sei, a ver, chámame. teño algo que contarvos que ides a flipar. Pero que pasou? Algo, díganos. Patas arriba vou poñer xuntos. Patas arriba, pernas para baixo. Que nos te vas nos traer algo, Garabanciña? Ou non sei. Aparte da alegría que traigo sempre, non? No, Sí, non vou traer nada máis, non? É o espírito. Tamén só lo pedides, O sea, vas a por patas arriba o programa. Bueno, pois a ver, non te fagas a interesante,
E contánoslo xa. Non, non é o momento, Rocío. O espírito Non é máis... o momento. É o espírito máis alegre que temos no programa. No, xa sabedes que o vou fais esperar. Xa, ves, o que che dixei eu antes. E por certo, deberíades ir con chamadas que está o teléfono a reventar. Pois sí, porque teño 390 euros para regalar que Bueno, ben testi, non exactamente. Bueno, é un decir. Pero que me dera a mí estes 390 euros? Xa estamos en febreiro, a costa de febreiro, Dios mío. Vamos ca primeira chamada desta tarde. Hola, moi boa tarde. Buenas tardes. Hola, guapísima, como te chamas? Mari Carmen. Mari Carmen, ¿de dónde estás? Yo estoy en Vigo, Pili. Estás en Vigo, anda, qué maravilla. ¿Estuviste nos vendo estes días? Sí, sí, todos los días. Lo que pasa es que hubo un momento en que fui al baño y no te vi, pero no sé en cuánto van los garbancitos, entre 390 o algo así, ¿no? 300, no, eu teño 390 euros para regalarte si ti acertas cantos garabanzos hai na urna. Vale, bueno. E vos yo te voy a tranquilos, ido ao decir- baño tranquilamente, non reventedes por ver o programa. Ido ao baño e damos tempo a mirar os do garbanzo. A ver, eu podo decir, vale, porque hoxe é un día raro, Voy que a onte decirte quedou... entonces la cantidad que yo pienso que hay. Vale, pero eu voulle decir entre que quedou, vale? Vale. Pois quedou entre 62.488 e 62.627. Bueno, pues yo voy a ponerte 64. 227, ¿eh? 64.227? Sí. Quixeches decir, non? Pero pasouse. O alto era 62.600. Bueno, Un pues pouquiño, nada. pero non te preocupes, Viriña, que Vale. tes outra oportunidade, dalle. Vale, Sabes vale. ben o que che acaba de decir Garbanciña, non? Vale, sí, sí. A ver, pois dalle, veña outra vez. Sorte, por 390 euros. Vale. Dalle. 392. E o de antes que lle poñemos? Hai que poñerlle dúas cifras. Sí. Que poñemos? 92 o 95. Estupendamente. No, Xa che non vou é decir correcto eu que o non. número, non Xa é che digo correcto. eu que non é o número correcto. Estuvo aí, pero... Bueno. Pois cariño, un bico enorme para Vigo. Otro día será, Outro otro día, día. vexamos cando queiras, bonita. Síguenos vendo que hoxe Garbanciña ten algo que contarnos. Garbanciña. Sí, bueno, logo xogamos outros garabanzos. Hai máis chamadas? Non sei, No, non hai máis chamadas, Pili, non hai máis chamadas. Vale, tranquila. Sí, que estás un pouquiño tensa hoxe, Garbanciña. Non Tensa sei. non é a palabra, porque traigo un bombazo, Ai. Que bombazo pode ter? Eu que sei, Pili, é que esta muller, eu creo que está se facendo aí un pouco interesante, xa está. Efectivamente, Pili, ti ten cuidado porque a saber. Bueno, juntos. Mientras tú estés en Galicia, me atrevo que é a a lo que primeira haga vez que falta. ves. Sí, atreves ao que faga falta, dime. Pili, pero que el di que en Galicia que o que lle poñamos diante, que el tira por diante que non ten Pois problema. a min encántame esta disposición do Valilla, vente comigo, robémoste enseguida. Porque Pero unha ti... cousa, Rocío, Sí, que che vou decir máis. Que? Temos o test, pero a última proba do test, sí, ollo, que? o valillo, terá que cantar en galego. Que me dis? Non digo máis. Pero por eso estábamos vendo aí con Pili antes ensayar algo. Era unha sorpresa, tamén tendes que contar todo. Home, é que estábamos vendo aí en pantalla, que se pero me que escapa. fantasía. Xa verás que sorpresa. Mellor que vayades a publicidade que a volta, a ver se estou de mellor humor, xa vos vamos Esto aclarando encanta, ideas. porque esa Garbanciña da pasa publicidade por Garbanciña. Se tío dis, verdad, Pili? Imos a publicidade, pero se me prometes, Garbanciña, que a volta non lo contas. Tenía menuda versión deste clasicazo, que é un clasicazo, Pili. Fermosísimo. Buah, deixaches nos encandilados. Vamos coa última, que che parece? Veña, por supuesto, Estás imos preparado para- para a última? Venga, va. Va. Cal é o animal que protagoniza a canción máis famosa de Pili Pampín? Por favor. ¿Y esa pregunta? ¿Cómo no la vas a saber? ¿Quién no la sabe? Dijo eu. Me ha dejado ganar. Me ha dejado A ganar. ver, cal. ¡El gallo! ¡Oh, my God! ¡Sí, oh, Que sone? O galo. Sobresaliente cool laude para Raúl Bravísima Valilla. esa aplauso para nosa Pois Valilla. está, se rematou o exame, non, Rosa? Sí,
aprobadísimo, rematar. aprobadísimo. Menos mal. estaba Moi ben, temblando. non faltan ningunha proba, non? Ai, casi. Aprobadísima a primeira parte, Rocío, porque xa Que hai dixemos que este examen non acaba aquí. A segunda proba é máis importante. Cal? Someterás en un anaco o Valilla, cantando en galego con Pili Pampín. Pero Vamos a ver qué qué pasa. momentazo. Acabou a primeira parte, pero, Pero non que acabou vas todo. cantar en galego. Sí, yo es que Coa nosa yo he Pili. saltado al vacío. Unha ya, de clase express que o Valilla hai que recoñecer que é unha maravilla cantar con él. Luego, si pasa cualquier cosa, tú No eres la pasa que sabe. nada, cariño, Tú me aquí cubres, no vas a hacer pasa lo que nada, sea, aquí ya está. tranquilo. Pero que me perdonen en las casas y en todos lados. Nada, de verdad. nada, que yo nada, respeto todo lo que hay aquí en Galicia porque una tierra que vamos, que es para rabiar. Y fíjate que he venido hoy y ya no me quiero ir. O sea, yo me quiero ir. ¡Ole, por favor! Esa é a actitude, claro que sí. Hace unhas filloiñas, verdad, Javi? Son Hasta ahora, necesarias estas conexións, son necesarias. No, son Tanta abundancia. innecesarias. Creo que tamén eu estou con Javi, Son A estas horas xa son innecesarias. Sí, sí, sí. Innecesarias, porque nos dan moita fame. Son moi innecesarias. Bueno, Belén dixo que logo iba a traer filloiñas aquí pro equipo. Máis lle vale. Eso compramos yo. Claro, Pili, ti queres ir a tomarte unha caña e non podes porque dentro do restaurante dinche que teñen as mesas xa reservadas para a xente que quere comer e isto pues está levantando un pouco de suspicacias. Ti que opinas? E se veñen ás 12:30, que veñan. Ás 12:30 a comer, pero non. Bueno, pois a mí pareceme ben, nena. É como se reservas un sitio ás 3 da tarde para comer, pois que te senten ás 3 da tarde para comer. Non, que últimamente, bueno, a mí tamén pasoume, que eu tiña unha mesa reservada para certa hora, vamos poñer ás 10 da noite, eran as 11 menos cuarto e ainda non estábamos sentados porque estaba ocupado. Entendes? O sea, que non é nese plan, porque eu si quero a mesa ás 10, Claro. 10:30, pois quero ás 10:30 non Horario que está. sexa, pero con rigor. Exactamente. Pero vamos a ver. Chegou o momento, a proba final do test de galeguidade para Raúl El Valilla. Cantar en galego coa nosa a gran, a inigualable Pili Pampín. Eles dous vanos cantar en riguroso directo 5:20 da tarde na beira do mar. Un aplauso! Pollos verdes son traidores, pollos verdes son traidores, azules son mentireiros, por negros acastañados son firmes. Los negros acastañados son firmes, es verdadero. Vamos todos. Na beira do mar, hai unha barquiña para ir a navegar, para ir a navegar, para ir a navegar, na beira do mar. Cinco sentidos nos temos, cinco sentidos nos temos, os cinco necesitamos, pero os cinco perdemos cando nos enamoramos, pero os cinco perdemos cando nos enamoramos. Na beira do mar, hai unha barquiña para ir a navegar, para ir a navegar, para ir a navegar, na beira do mar. Hoxe cruzáchelo río, hoxe cruzáchelo río, con zoquiños de madeira, e están remancadiña ao pasar pola ribeira, e están remancadiña ao pasar pola ribeira. Na beira do mar, hai unha barquiña para ir a navegar, para ir a navegar, para ir a navegar, na beira do mar. Vámonos, ese aplauso para Raúl El Valilla. ¡Qué ben, Raúl! ¡Qué maravilla, qué Lo que me ha maravilla! costado, pero lo he conseguido por lo menos. ¿Qué te iba a costar? Oye, no, pero me ha encantado este tipo de música. Voy a tener que sacarte algo así. Fixéchelo Qué maravillosamente ben. Ven cando queiras. Volta cando Mira, queiras. yo, a mí me dice mi Madre abuela, mía. dice, si no lo has probado,
no digas si está malo o está bueno. Exactamente. ¿Me entiendes? Sí, Pues sí, yo he sí, probado sí. esto y me ha encantado. Pues me alegro. Valilla, adoptámoslo xa. Sí, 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 sí. Bueno, Claro qué que sí. numerazo fixestes. Bueno. Esto No, una a mí me ha pasada. impresionado, la verdad. Y no veas qué vozarrón tiene. Bueno, que a Esto nos bien lo a hace. Pili, vamos, que patrimonio galego. Se saiu notes de galeguidade, non che digo máis. Madre Bueno, unha pasada. Unha maravilla, Raúl. Porque Pili, Paco vaise, pero din que ven un sustituto aquí ao programa. Ven un sustituto. Bueno, eso din, vimos por aí unos garabanzos voando. Pero a millor- Garabanciña, estás por aí. A mellor foi unha señora que iba pola calle e rompeulle a bolsa da compra. Claro, que eu non sei. Ou alguén que lle gustou o cocido. Ai, tamén. Que queredes? Tamén. Hola, garabanciña. Hola. Pois nada, que tal? Como segues? Xa che dixen que tiña mal día. O sea, E cando tuvo bo día? Todos os días son bons días menos hoxe, Pili. Xa, pero que ose garabancilla acabas de dicirnos que tes unha bomba que vai facer tremer os cementos deste programa. Correcto. Bueno, cando pesas contala? Pois Son ahora as non. 5:28 minutos da tarde. Pois contarina cando a mí me dé a gana. Que non ten nada, que por facerse de interesante, digo cho eu. Bueno, Está necesitada de cariño, necesita mimos. Unha Debe aperta ser eso, por debe aquí. ser eso. Bueno, É un bombazo, é un bombazo. que Un bombazo. xogamos Podemos aínda que xogar, sexa, porque Garbanciña. xa que Home, nos- estamos en 400 euros. Ai, que ben, 400 euros, que maravilla, veña, pois vamos cunha chamadiña. Ai, que ben están estes 400 agora para ir a mercar algo. A ver quen está ao outro lado do teléfono. Hola, moi boa tarde. Hola, boas tardes. Que tal, como se chama? Chámome Luis, Luis, ¿dónde estás? en Melide. En Melide, Luis. Sí. Supoño que estarías atento, non? Porque son 400 euros, Pois, eso é... Buah, Bueno. eso é casi unha maravilla. Pois, hombre, para unha boa cena dan. Para levar a muller ou que sei, para un caprichiño. Bueno, vamos a ter que contar xa Non, unha cousa e non é poquinho a bombazo que teño. Un segundiño. A ver, Sí. a ver. Temos que parar un segundo Sí. e volvemos con xogo de garbanzos. Bueno, Ah, claro, vale, é pues que é moi paramos. importante. Quiero ser artista, juntos o protagonista. Con peles farrapos, con tardes e trazos de estrela solista que fai suspirar. Juntos quiero ser famoso, juntos ser lo más hermoso. Firmar talonario sobre o escenario, pisar a diario alfombras de rosa. Juntos, por favor, compréndeme. Quiero ser artista. ¡Vamos para! ¿Cómo están? 5:43 minutos da tarde. Seguimos en riguroso directo aquí na Televisión de Galicia, xuntos en directo. Está preparadísimos para comenzar a nosa final semanal de Xuntos Quero Ser Artista. O noso xurado xa preparado Pili, Tania, Rubén e Raúl El Valilla. Que hoxe estará aquí pois dando folgos ao xurado, porque de novo E ben que os rapaces, precisamos, Ben que os precisamos. Bueno, él tamén sabe o que é participar nun concurso, Raúl, entón, pois mira ti. Que nervios Que se ben. pasan, Raúl? Buah, increíble. Cando un está aquí, Y lo que no se ve en cámara. Mucho nervio, mucho Sí, nervio. sí, sí, mellor estar aí dende a Sí, barreira aquí vendo mejor, como aquí vai mejor. todo, verdad? Estás a primeira concursante de hoxe. Como estás, Debbie? Un aplauso moi forte para ela, por favor. Que menudo momentazo, Tania, onte tivestes as dúas, Bueno, aí me seguiu. Sabíamos a canción e foi un placer compartir ese cachiño de canción tan fermosa con ela. Vaya, eu pedirvos disculpas pola encerrona que lles fixen onte. Que lles Se fixen limpa tanta- ben para Bendita pero que encerrona, bonito. Pero Estuvo maravilloso, a verdad que sí. Como te sentiches onte? Pois, a ver, sentime a gusto porque para min o escenario é casa, é fogar. Entón, tiña moitas ganas de sair, de volver a conectar co escenario. E hoxe veño tamén con moitas ganas. Buah, claro, que onte nos dicía, non, que quería que este fora outra vez o primeiro chanzo para recuperar, Rubén. Tú veche retirada da... É retirada casi 12 anos. da Buah, profesión. retirada 12 anos. Sí. E agora queres volver? Quero volver.
Bueno. Pois oxalá esta sexa a Nunca é tarde oportunidade cando a vida é boa. para regresar. A polo claro sempre é boa, pero as ganas teño a seu e vou no facer sí ou sí. Que guai, esa é a actitude, Claro, totalmente. Sin duda, porque ademais concursos como este, Raúl, e ti sabelo ben, son unha plataforma fermosísima, verdad, para darse a coñecer. Exactamente, yo también vengo de un talent show y es lo mejor que te puede pasar. Así que yo sé que después de esto vas a llegar a donde tú quieras. Pues nada, Debbie, toma nota ao plato e te un aplauso moi forte. Muchísimas gracias. Que pasada, Debbie. Non sei, que artistaza. Pili, que opinas? Que ben, Débora, notase che as tablas, inda que levas 12 anos sin actuar, o gusanillo está aí, está fresco. O gusanillo sabe. Está fresco e potente, o sea que eu creo que para volver a empezar non vas a ter problema de ninguna clase. Pois de corazón, gracias. Y Raúl, ¿cómo biches? Pues yo estoy un poco con lo que ha dicho la tita Pili. La verdad. Qué confianza. La verdad. ¿Cómo une a cantar en galegos dos? Espectacular, y como dice, se nota mucho, pues eso, que lleva prácticamente muchísimos años en esto y que aunque te haya estado un tiempo fuera, se nota muchísimo y me ha encantado como lo ha hecho. Pues muchísimas gracias. Parabéns, Débora. Pois nada, triunfaches de novo, corra aí o backstage, moita sorte hoxe na final, Mao, que estou xa con gran na, moi boa tarde, un aplauso para Nacho, noso mago, que onte deixaches aquí o xurado coa boca aberta, Tania, así ou Sí, non? sí, eu por máis que estiven aí co ollo mirando a ver se lle cazaba o truco, nada, a min polo menos deixoume impresionadísima. Estaba aí, que onde estaba o As, que onde tal, e Rubén estaba Además, eu teño que dicir que son destes públicos que son malos, que estamos aí todo o tempo intentando pillar e non vin absolutamente nada onte, O sea que moi ben. Con ganas de ver que fai Onde o estaban os 4 ases? Onde estaban? A ver, oxe. Aí te estamos vendo nese trucazo de onte, o sei que nos vas facer. Tamén un pouquiño de maxia de preto outra vez. Buah, pois veña, un aplauso, imos alá. A ver con que nos sorprende hoxe Nacho. Anda, hoxe basta polo valilla, Sí, sí. Pois hoxe gustaría facer unha cousa un pouco distinta. E para iso teño tamén por aquí unha baralla, só que é unha baralla vermella. Unha baralla que está pechada, que é nova, que ten o seu plástico e o seu selo para que non se poda abrir. E vouche pedir, vouche por aquí e que poñas a man arriba para que non poda facer nada. E se non te importa, imos escoller unha carta. Entón Veña. vou ir pasando así cartas e cando queiras disme alto e colles por aí a carta. Sí? Veña. Entón vou pasando así. Alto. Aí, perfecto, colle a carta. vela? Sí, ensina aí a cámara El ojo que todo lo e perdea por aí. Moi ben. Perfecto. E agora gustaríame que mezclaras por aí, Pili, Ajá. para que xa non teña nin idea de onde está a carta e o máis importante, nin cale a carta. Claro. E agora trátase de atopar a túa carta. Cantos intentos dadesme para atopala?
Fixadevos que... A ver, non podemos votar toda a tarde aquí. Isto É unha carta elixida, perdida e agora mezclada. Pois damos como dous, moito. como Dous, veña, garrafiñas. Catros tamén. Bueno, pois catro. É complicado. Eu creo que catro, mira, creo que a túa... Pode ser esta. Esta de aquí. Ten miña cara, non? A carta. Sí, algo así. Pode ser... Esta ou esta. Eu creo que pode ser unha destas catro. Entón vou ir ensinando as unha a unha e se ves a túa carta, dismo, pero rematalas, non cando a vexas porque non sabría cal é. Vale, espero, Ao rematar, entonces. sí. O rei de diamantes pode ser un, o 9 de corazóns, o 4 de trébol e a dama de picas. Está entre estas? Sí. Sí? Entón vou ben. Vas ben, vas É ben. dicir, que a túa carta está entre estas catro, verdade? Sí. Perfecto. E agora, cal é a túa carta? Podes dicir. O digo, 4 de tréboles. O 4 de tréboles. Non sei que fixeches. É máis que suficiente. Ou no biches. O 4 de tréboles. Notarían algún temblor ou algo, non notan. Porque fíxate que aquí Hai tres xa hai tres agora. cartas. Como que hai tres, había catro Sí, antes. O 4 de sí. tréboles. Sí. Non está aí. Estás con bicho. Aquí non hai ni Onde me rastro. Onde está? Só pode significar unha cousa baixo a túa man desde o comezo. Unha baralla precintada de color vermello e non azul. Imos a abrila. É nova baralla, Totalmente nova. Teño por aquí. Me echo para acá. Se vexe aí ben que está ben pechada. Sí, ten un precinto, claro que sí. Unha baralla precintada, unha carta escollida mezclada nunha baralla azul. Mira, cos comodíns e coas cartas de publicidade. No medio dunha baralla vermella, unha carta azul, só unha. Cal é a túa carta? 4 de tréboles. Buah. No. Pero, en serio. Moi ben, moi ben. Moitas grazas. Como quedas, Pili? Espectacular, Nacho, ven para acá. Bueno. Grazas. Esto foi Volvémonos a unha sorprender outra pasada, vez. Nacho. É que é increíble porque, claro, estaba Xurado concentrado, claro, pero que o público aquí estaba en silencio sepulcral vendo que vos pareceu. Increíble, outra vez. Maravilloso. Eu estaba a ver se desde aquí hoxe o vi así. Eu, a ver que fai tal. Yo solo veo el movimiento de las manos, ¿no? Hay veces que son un poco pillines, no te das cuenta, pero es que no lo ha hecho todo perfecto, tío. E ademais que a baralla nova estaba totalmente pechada, non podía meter a carta aí en medio. Exactamente, no podía hacer nada. Raúl non moveu a man aí. No, digo, a ver si es que no, yo, es que, en fin, que no la he movido. Non, unha pasada, de verdade. Nada, noraboa, de novo un numerazo. Moitas grazas. Moita sorte na final, moita sorte. Pili, que botamos uns garbanciños, non? Botamos uns garbanciños, veña. Sí, que antes deixamos coa Antes palabra na boca a deixamos Luis. a Luis. Un momento. A Luis que estaba en Melide. Un momento. Ai, outra Ola. vez. Que queres? Non me ides a preguntar o que vos teño que contar? Pois eu xa non, porque de verdade que estás moi pesada, filla, levas dende as 4, que se teña unha bomba, que se teña algo que contar. Eu creo que non ten nada que decir, non ten nada que decir. estades con esas? Non ten nada que decir. Pois agora xa me tocastedes o garbanzo. Veña, vou soltar. Venga, a ver. É que será unha Estades chorrada, listas? Pili. O sea, é que, A que nos vai soltar garbanzos polo escenario? Non sei. A ver, que queres? Que nervios. pasa? Que Estou pasa? moi nerviosa ahora Eu mesmo. estou tamén nerviosísima unha cousa. Venga, vou... Cala a boca, Pili, que vou falar eu. Como non fala Venga, nada. teño que decirvos Sí. que vou a deixar de ser unha voz. Como? Que vai deixar de ser unha voz. Preparádevos, porque dentro de moi pouco Sí. preséntome no plató. Si xa é complicada aturala desde aquí, como patela no plató. A min pareceme ben que dé a cara, que dé Pero a cara. que imos a ter a garabanciña no plato. Así é.
Pero que me dis, que ilusión. Como será? Pues... Guapísima. Ai, a Pili creo que non lle fai moita gracia Pois no, terte pois por aquí no, de pois. corpo presente. É porque é unha envidiosa. Ai, No, que no, no, ilusión. non é E porque son moito máis favorecida que ela. Eu estou alucinando, rapaces. Home, eu estou desexando porlle cara a Garabanciña, por Eu favor. tamén. Ai, vir Garabanciña. A ver se é tan valente como Pero vamos, que a por mí tamén me teléfono. entraron sudores, eh? Pero Garabanciña, cando ves? Ai, Bueno, por que veña cando queira, muller? Pero que veña xa. Tranquilos. Besose. No, hoxe non, que hoxe estou moi ocupada, pero todo ao seu tempo. Todo non vai ir todo de golpe. Ao final non ven, home, non ven. Si vos portades ben e Pili vai por mal camiño, igual vos digo hoxe o día que aparezo. Ben, en serio. A ti fai ilusión, Ai, Rocío. moita. Non sei. Pilino. A mí non me fai ninguna, por A que? mí Que feeling máis bo moitísima. teño. Por que? A ver, coñecer a Garabanciña, Pili, así de corpo presente. Sí, Non de sei. corpo presente. Eu que imagino Pili é unha envidiosa. O que ten medo que eclipse. Exactamente. A miña luz. Exactamente. Ai, Garabanciña. Podemos, por favor, continuar, que está Luis esperando desde fai media hora. Fíxechesme feliz, Indecentes. Garabanciña. Quero lle decir ven unha pronto. cousa, Garbanciña, que tres somos multitud. Pois a ver si sobras. No, eu xa estás aí, meu amor. Está, bueno, perdona aquí estas cousas que temos aquí, pero queren meternos outra Luis, outra que che persoa parece no que venga Garabanciña plató. xuntos? É moi bonito. Coitando a Garabanciña que está toda enfadada hoxe. No, me está... Que acaba de dicirnos que vai É vir mala a sorte para xuntos. ti, Luis, tamén. Bueno, pues si é guapa. Eu Será guapa, imagino Garabanciña. moi guapa. Eu imagino a guapa. É unha cousa... Buah, Podemos, por favor, nunca visto. continuar co concurso. Ah, sí. A ver, Luis, moita sorte, Pamelide. Cantos garabanzos pensas que hai aquí na urna? 400 euros temos en xogo. 62.240. 62.000? A ver, Que Garbanciña? é que me facedes ser mala. Porque dixen que había máis de 62.488. Pero... É que eu non podo. Bueno, tranquilo, Luis, porque tes outra oportunidade. Mira o que che acaba de decir Garbanciña. Veña, outra oportunidade. Bueno, pues logo 62.490. A ese xe me gusta un pouquiño máis. Bueno, 62.490 non está nada mal. Bueno, como demos o boteo Si, eu tamén o digo eu, 400 euros. Que, Garbanciña? Non é correcto. Hai máis garabanzos. Hai máis garabanzos. Bueno, pois que llevos a facer, Luis. Gracias por chamarnos e pola túa paciencia, amigo. Nada, Gracias. gracias a vos. Venga. Ai, veña, Luis, Bueno, hai un biquiño. claro Bueno, que sí. Pili, Vamos ai, a que seguir ben, co que concurso. ilusión. Y sigue Fai a esto, otra, de que verdad. bien, que ilusión. Eu non Y sei se ven. me vou recuperar pro resto. Pero, Pili, Y venga, que ilusión. É que, claro, foise Paco, pero venga, é que ahora todo encaixa, A claro. Pili non sei se lle encaixa moito, Non sei, eu non lle Vamos a veixo pensar, cara ao final. de que lle Ai, encaixe. Dios mío. E como será? Igual é que ten que facer as mechas e por eso non quere virose, retrasa. Podía vir o cámbiame tamén, Garbanciña. Garabanciña ou Imaginas? cámbiame? Bueno, Home. eso sería... Ai, que xa temos o seguinte concursante. Dalle. É que líome, claro, porque estou xa co de Garabanciña xa. Que tal, Charlie? Benvido. Gracias. Que ben, que onte nos fixo rir aquí, verdad, Tania? Que simpático, Eu xe lle dixo, non me fagas rir tanto que despois ven matos e non dou cantado. Porque eu, de verdad, que pasei moi ben onte. Igual o cumplo hoxe, para tentar reír menos. Vale, como pides. No. Hai que facer rir sempre, sempre. Rir é vida, así que hai que rir sempre. Totalmente. Para chorar xa están outros días. Bueno, ti como te viches hoxe? Onte, digo, aí estamos véndote actuar. En fin, foi un monólogo moi simpático. Encontraste te ben aquí. Sí, a verdade que sí, é bastante espectacular, a verdade, porque nos vamos a decir, hai que falar ben de un, polo menos. Sí. Bueno, A mí me gustou, me de quedei unha contento. camisa discretiña hoxe. Sí, gustame sempre pasar desapercibido. a verdade. E os calcetins tamén. Sí, tamén, sí, é iso, máis oscuro que poda, sí, todo que pode ir tapadiño. Guai. Pois nada, a ver con que nos sorprende hoxe. Charlie, un aplauso. Vale. Bueno, pois coméntovos, onte falamos aquí de que este era un sitio moi bon para dar a conocer a artistas emerxentes. Eu estou de acordo neso. E onte, de feito, cando me entrevistou Yaiza ao final do monólogo, fixen un pouquiño de publicidade. E gracias a iso,
teño que decir, a verdad, que tuve unha friolera, e isto asusta un pouco, pero tuve unha friolera de un seguidor máis en Instagram. Moitas gracias, Iago R, por seguirme. Eres un fenómeno, tío. Isto xa vai por ti. Nada, sabedes que pasa cando ves aquí o domingo e participas contra os mismos que participaste o sábado? Pois que sabes que as túas posibilidades de pasar a final están en entre cero, con moita suerte, menos infinito. Entón dixen, pois mira, xa que teño que vir, vou aproveitar o meu minutiño de fama para facer spam. Sinto, teño que aproveitar o viaxe. Entonces, comento, vos estamos facendo crecer bastante a comedia en Galicia. Hai bastantes movimentos entre a Coruña, Santiago e Vigo. Recomendo vos muchísimo ir ver comedia en directo. Sobre todo, recomendo vos muchísimo un show que se chama Piloto de Comedia. Non porque o leve eu, non ten nada que ver. Queda un formato increíble. Próxima edición, 29 de febreiro, en A Coruña, la disfrutona de Lorzán. Pam, tomas pam. Tamén vos recomendo, bueno, é un show que levamos entre a miña moza e eu, Gema. É un concurso de comedia na que estamos buscando o mellor cómico de Galicia. Xa pasaron por aí uns 25 cómicos, máis ou menos. E sería increíble, podedes nos seguir en Instagram para ver vídeos e podedes comprar as entradas anticipadas. O Instagram é @pilotodecomedia. Sería increíble ter o doble de seguidores que onte. Se nos vamos de aquí con 2, é un éxito absoluto. Así que nada, se me permitides, voume despedir ca melodía do programa, que dice algo así. Piloto de comedia, un formato espectacular. Algún día será grande e ti bichelo empezar. Queda cos teus amigos e videvos disfrutar. Pero antes que nada, síguenos en Instagram. Todos juntos, Piloto de Comedia. Piloto de Comedia. Piloto de Comedia. Wow, esto va a quedar increíble en Instagram. Gracias. Bueno. A ver, digamos unha cousa, isto de que aproveitar o concursante o seu minuto para meter así a súa cuña publicitaria. Ten cousa, eso non hai que lo enterarte. viéramos todavía, non? Non. Totalmente publicidad encubierta, ¿eh? No se notó nada. No se notó nada. Cuando empiece la gira cuento contigo. Para el tema de publicidad, spam y demás. Lo que quieras. ¿Verdad? Puedo cantar contigo tamén, ben ves que Pues ya está. nivelón. Dalle a todo, dalle ao cante, dalle a todo. Estuvo simpático, A mí Charlie. gústame moito o teu humor, a verdad. Tanto onte coas risas que me peguei como hoxe, o sea, este momento de publicidade total foi ideal. Eu espero que hoxe leves 2 seguidores máis. A ver, é que pediron máis, pois pide 2, non? Pide 2, 3. Eu vou te seguir. Eu tamén, venga. Eu empezo ahora mismo, xa, veña, dalle. Veña. Bueno, un follow de Pili Pampín non está mal, Non aspiraba a máis. Aí en redes sociais. Ti, por certo, Gosesa, despois do test de galeguidade, entendeches ben o monólogo, o sea, ben, sí? Sí, lo he pillado, sí. Ponle 4 o 5 palabras que a lo mejor ahí no me he reído, pero no por nada, sino porque no... Guau, pues ese era o millón, foi unha pena. Raúl, que digo, é un fillo adoptivo, Valilla, xa está. Charlie, moitísimas gracias por o teu bo humor. Corre aí detrás do plató. Cousa con Claudia, benvida, Claudia, moi boa tarde. Bueno, vedela máis tranquila que os así, xa de primeira impresión. Pode ser un poquinho así, ¿no? Ti como te sientes, Tania? Tania? Claudia. Bueno, Tania está aquí. Quedou descolocada por unha manciña. Mellor, pero bueno, isto é hasta o momento de cantar, despois xa ven todo. Que che pasa? Estás afónica? No. Ah, Creo que así un pouco de sí, unha nervios, flema que estaba. Carraspera. Bueno. E que nos vas a cantar hoxe? Pois vou cantar un tema de Mariza, Fado, o xente de miña terra. Ah, que ben. Bueno, claro, que xa onte non nos adiantaches que se pasabas ías facer fado. Onte, por eso lle preguntábamos, Claudia dicíanos que estaba un pouco nerviosiña, pois dicíamos, claro, normal, estás aquí na tele, diante do xurado, pero bueno, pois parece que estás un pouco máis tranquiliña, oxalá o disfrutes e a ver que di despois o xurado. Un aplauso moi forte para Claudia. Meu vosso este fado, destino que nos amarra, por mais que seja negado, as cordas de uma guitarra
numa guitarra cantar. Fica-se logo perdido, com vontade de chorar. Oh, gente da minha terra, agora que eu percebi esta tristeza que trago, foi de vós que a recebi. Claudia, que pasada. Os que a mí os fados me encantanme. É unha cousa que me... sí, gústame. Como te sentiches? Sentime moito mellor que onte, Que onte? disfrutei no, polo menos un pouquiño, pero moi nerviosa. No, pero eu quizá máis bonito que onte. Sí. A mí gustou moitísimo máis. Creo que che gusta máis este estilo, porque a hora de transmitir, a min transmitichesme moitísimo máis que onte, non? E quizáis porque ti te sientes tamén máis cómoda neste estilo musical, non? Sí, síntome máis cómoda e aparte o fado é moi sentimento. Claro, Entonces, é que é moi importante non só cantalo, sino transmitilo, e de verdade que a min tiñasme totalmente embobada. Noraboa. Raúl, a ti te gusta el fado? Me ha gustado, ¿Sí? me ha gustado y aparte, como habéis dicho, mucha dulzura, ¿no? En la voz. Sí es verdad que te notas al principio un poco nerviosa, Sí. pero te entiendo perfectamente porque yo vengo también de ahí y sí que es verdad que los nervios te hacen pasar a veces malas jugadas, pero lo has hecho espectacular. Sí, muy bien. Pero cuanto menos nerviosa estés, mejor lo vas a hacer. Claro que sí. Pues Rubén, non sei se queres dicir alguna cousiña. Moi de acordo co que dicía el, que ao principio había imperfeccións, pero fíxate que onte igual fuches máis precisa, pero hoxe, aínda cos fallos, conectei moito máis contigo. Estabas máis metida no papel, o sea que moi ben. Moita verdade había hoxe aquí. Claudia, un aplauso moi forte, moita sorte. As 16 rapazas que hoxe iban a facer algo distinto, onte deixáronos abraiadas. Un aplauso forte para Sananza. Come on, babe, why don't we paint the town? And all that jazz, I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down. And all that jazz, start the car, I know a whoopee spot where the gin is cold but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly all that jazz. Come on, babe, why don't we paint the town and all that jazz? I'm gonna rouge my knees and roll my stockings down and all that jazz. Start the car, I know a whoopee spot where the gin is cold but the piano's hot. It's just a noisy hall where there's a nightly brawl and all that. No one's wants but all life and all that jazz. Pero madre mía, ¿qué acaba de pasar aquí?
por favor, estamos alucinando. Como dime, aí, que fantasía. Que fantasía. Mira, a mí non me chegaban os ollos, de verdad, faltábanme ollos, porque non sabía para quen mirar, unha facendo unha acrobacia, outra bailando, de verdad, doían máis pernas por vos. Que maravilla de vervos, por certo, estades guapísimas, onte estabades preciosos, pero hoxe que vides distintas e tal, estades fermosísimas, dende máis pequerrechiña hasta a máis maior, estivestes de verdad, eu quederme enamorada. Espectacular. A mí encantoume de verdad. Eu quero clases, deso, Eu teño que aprender. Sí, é saltar polo aire como saltou a Eu pequeno. quero que Rubén este verano na xira me faja así tamén de redor como lle fixo a Como unha peonza aí a dar voltas. Sí, Quero que me faja de redor. Olvídate. Vai facendo pesas, porque co que peso eu, meu rei, vas quedar con Arrebolos por aí. Aquí fallo cada este escenario sucio para limpalo, ten razón, veña. Que me poña de paso un trapo e se limpo todo tamén, Oye, non pasa chicas, nada. o traballo merece a pena, o traballo que estades facendo, porque me imagino que son moitas horas de ensayo e moitos parabéns, de verdad. Moi bonito, moi bonito. Espectacular, Rubén, ti que che gusta demais a ti o tema dos musicales, Leváronos o musical de Chicago, non? Este número pertenece solamente a un espectáculo completo, é solamente este número, non? Sí, é un número completamente só. Ok, encantoume. E además a sexualidade da cara de onte a hoxe nada que ver. Onte... Queres marcar un paso, a ti justa Ai, moitísimo. Tania, esta é peleona, Tania é peleona. Desta así como quedou a rapaza así cas pernas abertas. Aquí xa se marcou un dedo, non un paso. É verdade. Ainda non estou para dar volteretiñas. No, é verdade, mellor non llevamos pedir Cala. eso. Un día pedimos un paso e rompeu o dedo, foi verdade, É que Isto é o verdade, rapaz isto é verdade. ponlle tanto ímpetu ao que fai. Eu quero dalo todo. Que emoción do momento. Que o dou espetado contra o... E Pili lembra que son cantas era desde 16, non? Sí. Repetir o do espacio moi ben aproveitado. Eu supoño que tuvichedes que aproveitar cambiar moitas cousas, o sea que perfecto, aquí quedou perfecto. Unha pasada, Raúl, que che pareceu? No, que estaba diciendo antes, como me dijo a mí Rosario Flores en su momento, que habréis quedado gustico, ¿no? Un aplauso moi forte, sodes unha pasada, rapazas, moita sorte na final, corre aí detrás do escenario, porque chega, ese momento de nervios sempre ao final do programa, o momento do veredicto, querido xurado, chega o momento de empezar as valoracións. Non sei se estaría mellor comendo unhas filloas, porque non está a cousa fácil hoxe. Con Débora pasoume hoxe o mesmo que onte, e é que todo o tempo da túa actuación me mantiveches a pel de galiña. Non só pola túa voz, senón pola maneira na que transmites, na que interpretas, de verdade. Gustoume moitísimo a túa actuación e eu só espero que este programa che sexa de trampolín, volvas a comezar a túa carreira e o fagas, pois eso, nos fagas disfrutar dende o escenario, vale? Así que moito ánimo. Eu vouche dar un 8 esta tarde, porque estiveches maravilloso. Moi ben, un 8 para Debbie, Rubén. Pois Tania, Débora, eu creo que por suposto Débora vai ter moitas máis oportunidades, porque este parón foi un parón porque ela quiso, ela dixo, vou parar, vou a descansar, e agora, como ti decidiches vir aquí, estou seguro que moitas máis cousiñas van a vir. Esta tarde, para Débora van, da miña parte... Veña, 8 puntiños. 8 puntos, moi ben, Pili. Débora, ese parón a mellor douche para reflexionar, para saber, sabes perfectamente onde estás pisando, a que te queres dedicar. Agora podes entrar con moitísimo máis forza no mundo da interpretación e da música. Eu desexoche toda a sorte do mundo. A miña puntuación esta tarde para ti vai ser un 8 tamén. Un 8, moi ben, 24 puntos. Bueno, Raúl, estás de acordo cos teus compis, Ose? Sí, y yo si fuera a votar te daría un like, porque no tengo... É que é un fenómeno, de A verdad. Raúl había que poñer hoxe unha pancarta destas do dedo para arriba ou do dedo para baixo. É un fenómeno noso Raúl. Veña, ímos coas valoracións de Nacho, gran Na. Tania. Nacho, onte cantos anos me dixetes que tiñas? 16. Eu non sei a que vas a querer adicarte, pero no mundo da maxia creo que tes un oco e que poderías chegar a ser un gran mago, porque con 16 anos, se fas o que fas, non quero pensar eu o que
seguirás facendo con todo o recorrido que che queda por diante. De verdad, parecesme genial e tes unha elegancia no escenario e facendo trucos espectacular. Eu vou dar un 8 esta tarde. Moi ben, un 8. Exacto, Nacho. Eu creo que elegancia é a palabra que máis te define. Creo que dos magos... Que este chaval. Como que pasa? Que A ver, me que copias, pasa? Ai, Ejido. cala a boca, home. A ver, quero que fagas maxia co tempo coa nota que vou a darte esta tarde, vale? Pode parecer baixa, pero creo que co tempo, coa túa experiencia e coa túa sabiduría, vas facer que isto, en vez dun 7, co tempo, sesa o 10 que queres na túa vida, vale? Un 7 de Rubén, moi ben, Pili. Amigo Nacho, eu non sei o que vai pasar esta tarde, porque ainda quedan varios concursantes por valorar, pero eu necesitábate para outro día. E se non quedas, xa te chamarei porque necesito que me desaparezcas a alguén. Non será alguén que de repente vai vir ao programa, dixo que iba a aparecer, que iba a poñer cara? Non será, non irá por eso, non? Non sei, eu vou che dar un 9. Buah, un 9 de Pili. Temos un empate, 24 puntos. Ay, Dios mío, qué emocionante está esto, Ose. Qué pasada. Bueno. Imos con Charlie, Tania. Charlie, eu quero esta tarde, de verdade. Non, esta tarde non. Quero dicir, estou un pouco dispersa hoxe. Nótase que é domingo, Pili? Quería decir que quero que me sigas facendo rir como me fixeche rir onte, como me fixeche rir hoxe, de verdade. Pódome apuntar a ese casting que tiñas? Algo de gracia ainda teño, de vez en cando, así... Dentidísimo, vamos. Vale, eu vou dar un 8 e espero que hoxe xa non vou dicir 2. 8 likes teñas máis. Sería espectacular. 8 puntos. Mira, a mí o que máis me gustou foi que Charlie viu coas cosas claras. Eu creo que ti estabas na casa e dixeches, mira, a mí dame igual o que pase, eu vou ir a asuntos, vou a facer meu speech, o meu monólogo co que eu quero para o meu traballo, para a miña vida, e o que pase logo xa se verá. E por iso, fíxate, eu vou a darte 9 puntos. Wow, 9 puntos de Rubén, Pili. Charlie, a mí parecerme o chico da fábrica do chocolate. Charlie, la fábrica do chocolate. ¿Sí? Ves? Por aí vai, sóname. Conta con os meus likes, non likes, que eso sona moi like, cos meus likes. Ese humor, sin ser humor para min, que, sabes, que non é humor, pero que sí que che fai rir, eso a mí encántame, por aí vas moi ben. Eu, pola miña parte, vou dar un 7 esta tarde. Moi ben, un 7 da nosa presidenta do xurado, Pili. 24 puntos, pero triple empate. Bueno, estamos vivindo situacións inéditas, nesta segunda tempada, xurado, a primeira vez que pasa isto, É que nunca houve triple empate, Non, é que o nivel é que está, non digo eu que está subindo moito o nivel. Madre mía, que nervios. Bueno, veña, imos con Claudia, que tedesme moi despistada esta tarde. Tania, va. Claudia, teño que dicir que a min gustáchesme máis hoxe que onte. Creo que é porque tamén o estilo musical, ti te sentiches máis cómoda, pero tes que perder esos nervios, vale? Tes que perder esos nervios, estar máis tranquila e disfrutar como disfrutaches hoxe da interpretación, vale? Eu vou dar esta tarde, espérate, un 7. Un 7 para Claudia. Rubén. Claudia, gustoume que onte mostraches unha voz un poquito máis liviana, sin menos peso, e hoxe unha voz un poquinho máis o fronte, e creo que disfrutaches moito máis a canción e notouse. 8 puntos para Claudia esta tarde. 8 puntos, moi ben, Pili. Claudia, o que che dixen antes, gustoume moitísimo máis a actuación de hoxe que a de onte. Tes que intentar controlar un pouquiño máis eses nervos que tes, porque viches que ao empezar a cantar desaparecen, pero ao principio fai que entres moi insegura na canción, estás vendo como estás temblando, pero que acabas perfectamente. O sea que intenta mirar ao espello, cantar na casa e intentar controlar esos nervios, que é moi importante. Nunca se van a pasar de todo, se pasan de todo malo, porque o nervio sempre hai que ter antes de empezar por un artista, porque eu penso que aí donde vas a nosa responsabilidade a hora de estar encima do escenario, vale? Eu pola miña parte esta tarde vou che dar un 7. Un 7, que bo consello de Pili, 22 puntos. Raúl, ti estás de acordo con esta puntuación de Claudia? Sí, la verdad que sí, es como ha dicho la tita Pili, ¿vale? Es que, pues eso, al principio como que está un poco nerviosa, pero como dice, los nervios nunca los pierdas,
porque sin nervios, yo qué sé, yo por lo menos cuando estoy nervioso, cuando salgo, es como que tengo más adrenalina en el cuerpo y luego la leoparda. Pero bueno. Outro moi bo consello do Valilla, un aplauso para o Valilla, que é un fenómeno. Bueno, imos a facer reconto, porque a cousa está moi asustada, eu agora mismo non, vamos, é que xa perdíme por como vai a cousa, vos na casa seguro que tamén. Imos a repasar como están as puntuacións agora mesmo. Debi ten 24 puntos, o noso mago Nacho Granna está empatado con 24 puntos tamén, triple empate, porque Charlie, o noso cómico, tamén ten a mesma puntuación. Claudia, 22 puntos, e falta a puntuación de Sadanza. Que pasará? Quen destos pedazo concursantes continuará ata final do programa? Pois, ímolo averiguar. Tania, va. Chicas, de verdade que podes estar... A ver. Ai, Dios mío, non me metas estos sustos. Me quieres acabar e ao final non me preguntaste de nada. Que non nos interesa. Que afán de Non queredes saber cando vou aparecer? Non, agachas. Eu teño que falar con Nacho antes de marchar. Rocío, eu confío en ti. Ti queres saber, verdad? Eu quero saber. Eu quero saber. A ti gusta o queixo do país, Rocío? O queixo do país? Sí, gustame o queixo. Pois antes da festa do queixo da Arzúa, téndesme aí. Como? Repite, Garamanciña? Antes da festa do queixo da Arzúa. Agora documentado por vos, non vos vou contar que tudo. Que antes da feira do queixo, que pasa? Antes, vou aparecer dando guerra. Buah, antes da feira do queixo, eso xa. É que é retorcida hasta para dar a fecha. Madre mía, qué emoción. ¿Qué pasa con Sadanza? Si nos importa, Rocío, seguimos valorando a xente que é máis importante. Cheira queso, Madre mía, ¿qué pasa cheira matetilla, bota aí. Cheira matetilla, bótalle aí. Chicas, podedes estar orgullosas de verdade da actuación que fixestes tanto onte como hoxe. É máis, eu estou planteándome comprar o camión da Panorama para levarvos de xira comigo, porque no que teño non me colledes. Vou-vos a dar un 10. Un 10 de Tania, Rubén. Rápidamente, eu 9 puntos. 9